bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos en Xinzo de Limia celebrando a terceira xornada da Liga Galega de Karate. Por primeira vez atopámonos aquí neste concello e, como sempre, a nos poderedenos ver dende o noso canal de YouTube, no que estaremos amenizando un pouquiño este campeonato coas nosas entrevistas. Esperemos que nos sigades e que disfrutades deste campeonato tanto como a nos.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Beatriz Fernández Fernández, directora territorial da Consellería de Presidenza, Deportes e Xustiza de Ourense. Moi bons días, Bea. Bo día, Analía. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle a súa presenza hoxe neste campeonato. Nada, pois eu encantada de estar aquí. Vexo que hai un despliegue espectacular, todo organizadísimo, moitísimos nenos e nenas disfrutando, moitísima xente dentro da organización, o sea que, nada, daros os parabéns desde logo por esta estupenda organización que tedes hoxe aquí. O prazer é noso, sen dúbida. Bueno, gustaríanos saber que opinas sobre como se está levando a cabo este campeonato na xornada de mañán. Bueno, pues como xa che estaba dicendo, a verdad que estou moi impresionada, vexo a mascota que xa ven por ali, os nenos e nenas todos entrenando, compitindo con moita deportividade, todo moi ben organizado, a xente no público, e penso que vamos, que non se os pode pôr nun pero. Pois moitísimas gracias, Bea. Bueno, gustaríanos tamén saber, despois de estar vendo aquí os nosos competidores galegos durante este ratiño da mañán, vostede que opina sobre como é o karate como disciplina deportiva? Bueno, pois eu entendo que, bueno, karate como un arte marcial que non só é o traballo físico, que ademais sabes o que hai aquí os nenos, por lo que pude ver, tedes nenos desde os 4 anos, xa competindo, que xa tal, por lo tanto ten que físicamente contribúe ao desarrollo dos nenos e das nenas, pero tamén psicolóxica e emocionalmente ten que ser importante porque é unha disciplina milenaria que tamén traballa o emocional e o psicolóxico, e xa se ve que, inda que están compitendo, todos os nenos e nenas están interactuando entre eles, é unha voz fora do tatami, non? Que xa se ve que son todos compañeros ou compañeras, o sea que o vexo pois un deporte moi completo. Totalmente, ao final temos aquí nenos, como ti ben dicías, desde os 4 anos, que son nenos moi pequeniños, aquí diante duns árbitros, non? Mostrando que saben facer, e iso é un real acto de valentía, non? E, bueno, moito entrenamento detrás, como xa se pode ver tamén. De feito, bueno, tivemos aínda fai unhas semanas unha nena galega de 9 anos que quedou campeona da Copa de España. Bueno, en este caso o karate galego a nosa federación nunca tiña realizado un campeonato aquí en Xinzo de Limia, hoxe é o primeiro día. Bueno, gustaríamos tamén saber un poquinho a túa opinión sobre se crees que isto trae un beneficio para o territorio. Bueno, sen dúbida, organizar, además, penso que é moi bo organizar todo tipo de eventos, sean deportivos ou de cualquier outro tipo, pois fora do que son as capitales de provincia, porque eso dá a coñecer pois todos os entornos que temos cerca do que son das cidades, que son os máis descoñecidos, porque todo tende a concentrarse nas capitales, e aquí xa vemos, como xa comentamos antes a Analía, que é un pabellón estupendo no que están, a xente está moi contenta. Xinzo é un sitio estupendo para vir, con unos arredores moi bons, entón penso que sempre é bo sacar o que son os torneos importantes que son as capitales de provincia e leválos a outros moitos lugares. Totalmente, ademais a nosa federación sempre se sente moi ben acollida aquí en Ourense. Bueno, de feito, aproveitando xa esta viaxe, non, que fixemos todos ata aquí, os deportistas, os seus familiares, sabemos que hai moitísimos sitios que ver. Vostede, que sitios lle recomendaría desta provincia aos nosos deportistas para que visitaren? Bueno, lo que en Ourense, pois xa sabemos que toda a zona das termas, o casco histórico, despois, bueno, Xinzo temos que nomear, aunque non sea ahora, o entroido de Xinzo, eso ten que vir a xente ao entroido, todo o que son zonas ao redor por aquí, a Ribeira Sacra, hai un montón de o que é patrimonio natural para visitar, que é moi importante, aparte, bueno, da gastronomía que temos en toda esta zona, que penso que bueno, que a xente que veña por aquí, pois, recoñecerá que é estupenda. Pois sí, seguro que sacamos un ratiño para visitar todos estes arredores que realmente o merecen. Bueno, Bea, pois, pola nosa parte, moitísimas grazas pola túa entrevista
bueno, pola túa espectacular función, non? Que realizas na provincia de Ourense. Bueno, pois moitas gracias a vos por invitarnos, tanto para a Xunta como concretamente para a Secretaría Xeral de Deporte, pois desde logo aí está para poder axudar a todas aqueles deportes, federacións, clubs que necesiten para desenrolar as súas deportes, e moitas gracias por invitarnos, e un placer estar aquí con vos. O prazer é noso e, bueno, como xa dixemos antes, hoxe é o primeiro campeonato aquí, pero de seguro que non será o último. Pois alégrome moito, eso espero.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata xuvenil femenino, en iniciación. Moi bos días, chicas. Buenos días. Hola. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa ás tres por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Yo soy Ariadna Rodríguez y vengo del Club Sotocán de Vigo. Eu son Candela García e veño do Club do Coto. Eu son Gala Longa do Club Helenos de Vigo. Bueno, chicas, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou era o voso obxectivo para o campeonato? Fue una sorpresa y sí, a la vez fue un objetivo que estaba deseando conseguir desde hace mucho tiempo. Unha sorpresa. Foi unha sorpresa, a verdade. E de todas as catas que fixeches hoxe, cal creedes que foi a que mellor vos saiu? Non sei, a terceira, Hean Yondon. Pinangoda. Creo que Hean Godan. Genial, chicas. Pois nada, a que lle vamos a dedicar esta medalla? Yo se la dedico a mis amigos del club y a mi familia. Aos meus profesores e aos meus compañeros do club. Os meus pais e o meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa a todas de novo. Gracias. Gracias. Muchas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Hoxe atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata xuvenil femenino, en avanzado. Moi bons días, chicas. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboas dúas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu son Mencía Vilas. Eu Carla Pérez. Bueno, chicas, para vos hoxe foi unha sorpresa conseguir a medalla ou xa era o voso obxectivo? Era o noso obxectivo, pero sorprendeu. A mí tamén. E como vos atopabades antes de competir? Estabades moi nerviosas ou saíches tranquilas? Bastante tranquilas. Moi nerviosas. Cada unha un poquinho máis tranquila, un poquinho máis nerviosa. E de todas as catas que fixeches hoxe, cal credes que foi a que mellor vos saiu de todas? Eu creo que co secundai. Eu creo que co secunxo. Genial, chicas. Pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pois aos meus entrenadores e a miña familia que me apoia moito. As miñas amigas e familia. Pois dende aquí, para todos eles, que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicas. Grazas. Grazas.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con oso gañador na categoría de Kumite Junior masculino menos de 76 kilos. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro, darche a noraboa por esta medalla de ouro. Moitas grazas, traballei moito. Contanos, como te chamas e cal é o teu club? Eu son Bruno Díaz, e veño do Bunkai. Bueno, Bruno, como te atopaches durante os combates de hoxe? Moi ben, moi suelto. Podría haber rascado algún punto máis, pero moi ben. Bueno, foron máis que suficientes, non? Para conseguir este ouro. Sí, foron máis que suficientes. Como te atopabas antes de salir a tatami? Estabas moi nervioso? Sí, algo sí. Nunca competín aquí, é a primeira vez que veño a Xinzo de Lima, moi ben. Unha moi boa experiencia. Bueno, e atopaste preparado para a seguinte xornada? Evidentemente. Entrenando duro? Sí. Bueno, nótanse nos resultados. Bueno, pois moitísimas grazas pola túa entrevista e nada, xa por último, a quen lla queres dedicar? Ao meu pai, que foi quen sempre me meteu no karate, me estuvo encima con esas cosas e sempre me axuda nas competiciones. Ou se non pode estar aquí, pero dedico só a él. Pois dende aquí, para ese pai que seguro que nos está vendo dende casa, nada, noraboa de novo, vémonos na próxima. Moitas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Hoxe atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Kumite Junior masculino menos de 61 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Iván Rey Pérez, del Dajancay. Alessandro Dieni, del Bushikai. Martín Alonso, Club de Shinzo. Diego Guanyer, del Club de Shinzo.
Bueno, chicos, o primeiro darvos a enhoraboa aos 4 por conseguir estas medallas. Bueno, comenzaremos preguntándoos cómo vos atopabades antes de salir a competir hoxe. ¿Estabades moi nerviosos? Bueno, bastante, la verdad. No me esperaba llegar tan alto. No, no me suele poner nervioso, estaba tranquilo. Yo estaba tranquilo también. Estaba bien. Bueno, de todas as opinións, un pouquiño máis, un pouquiño menos, ao final un pouquiño sempre nos afecta, verdad, chicos? Bueno, como credes que foron os combates de hoxe? Credes que estiveron moi reñidos ou que foron combates sencillos? No, estiveron bastante ben. Non foi ni moi reñido ni moi fácil, pero estuvo ben. Sí, estuvo equilibrado. Yo digo que estuvo equilibrado también. Sí, también. Por suposto, aquí todos competindo e, bueno, ao final entrenando todos tanto, pois igualámonos bastante, chicos. Bueno, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu ao meu entrenador, aínda que xa non está aquí, a Domingo. Eu aos meus dous entrenadores, David e Hanna, e aos meus pais. Yo a mis dos entrenadores, Noel y Juan, y a mi familia. Yo a mis entrenadores, Juan, Noel, a mi familia y a los competidores que son muy majos. Pois dende aquí, para todos eles, bueno, unha mención especial a Albela, con todo o noso pésame. Bueno, chicos, moitísimas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa a todos de novo. Gracias. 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 Gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Comité Juvenil masculino menos de 42 kilos. Moi bons días, chicos. Hola. Hola. Buenas. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? O meu é Breixo García López e veño do Club Chantada. Pablo Seixas Vázquez e veño do Club Juvenil de Karate Chantada. Iván Seixas Vázquez, Club Chantada. Hola, son Artai Casal Martínez e veño de Negreira, Clube de Karate do Coto. Bueno, chico, contádenos un pouquiño como vos atopachedes antes de sair a competir hoxe. Estabades moi nerviosos ou saíchedes tranquilos? Bueno, salimos así, máis ou menos, tranquilos. Nervioso no, pero complicado. Tranquilo, moi tranquilo. Algo nervioso, pero non moito. E como vos atopachedes durante os combates? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? Ah, foi fácil. Complicado, a verdad, bastante. Bueno, los combates fueron complicados y fáciles a la vez. Podes repetir a pregunta? Como te atopaste durante os combates de hoxe? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? A ver, depende cal ronda. Houbo de todo, verdad? Un pouquiño de todo. Bueno, chicos, pois a quen lle queres dedicar esta medalla? A miña familia. A miña familia e o meu sensei. A familia e o meu equipo. O meu clube e a miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de Comité Juvenil masculino máis de 60 kilos. Moi bons días, chicos. Buenos días. Bos días. Hola. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámame Gabriel García López e veño do Club de Chantada. Alejandro Díaz e veño do Club Escola Deportiva Xiján de Lugo. Xavier Pérez e veño da Escola de Karate Cedeira. Adrián Vila da Silva. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño como vos atopaches nos combates de hoxe. Credes que foi moi complicado pasar as rondas? No, estaba un pouco nervioso, pero... Eu, sentime bastante confiado e din bo rendimiento. Primeiro combate un desastre, o segundo mellor. Estoy moi nervioso. Pois si, houve un pouquiño de todo, verdad? Un pouquiño de todo. Contádenos, hoxe é a primeira vez que vimos aquí a competir a Xinzo de Limia. Que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? O comité. O pabellón é bonito. Super chulo, por ahora sí. A competición en sí é o sitio encántame. Es divertido. Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A miña familia, o meu sensei e o meu coach. A miña familia e aos meus profesores. A todo o meu club, en especial a miña irmá que non pudo estar aquí hoxe. A mi entrenador e a todo mi club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa a todos de novo. Gracias. Moitas grazas. Gracias. Gracias.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 48 kilos. Moi bos días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Tristán Pérez e veño do LN. Chamome Bruno e veño de Avaloncai. Eu me llamo Jaime e vengo do Club Ares. Bueno, chicos, o primeiro darvos a vos tres por conseguir estas medallas. Contádenos un pouquiño, estabades moi nerviosos antes de salir a competir? Estaba medio. Non moito. Estabas moi nervioso antes de salir a competir? Non. Un pouco, pero... Un pouquiño, pero nada. E como vos atopaches nos combates? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? Houbo moita competencia? Sí, Sí, estuveron ben. estuvo moi reñido, pero no último caí, pero con honor. Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Ao miño club e a mi hermana. A meu club e a miña nai. A Elisa. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa a todos de novo. Grazas. Grazas. Moitas grazas. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino menos de 54 kilos. Moi bos días, chicos. Bos días. Hola. Bos días. Hola. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Diego de Grupo Bazán. Chamome Micael e veño do Gym Sport. Chamome Martín Jacobo da Cata do Club. Chamome Martín e veño do Club Xiján. Chicos, contádenos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Creedes que houve moita competencia? Foi moi difícil pasar as rondas? Sí, bastante. Opino o mesmo. Sí, foi bastante difícil, pero logrouse. Sí, bastante. Bueno, chicos, e contádenos, vos cantos días á semana dedicades a facer karate? 3 días a semana. 2 días, 3 horas. 3 días, perdón. 4 días. Bueno, moito entreno para que despois se ven aquí todas as vosas horas invertidas de esforzo, chicos. Pois xa por último, contádenos, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Ao meu grupo e ás miñas familiares. A meu entrenador, a toda a miña familia e aos meus amigos. Primeiro a miña familia por darme ánimos, segundo a miña escola deportiva e ao meu sensei. A toda a miña familia, os compañeros do club e aos entrenadores. Bueno, chicos, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e noraboa a todos de novo. Grazas. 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 Grazas.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 54 kilos, juvenil menos de 54. Moi bons días, chicos. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro, darvos a enhorabuena aos dous por conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o vosso nome e de que club vides? Grazas, eu son Fabio Rodríguez Rodríguez do Club Karate Shinzo. Eu me llamo Xan Souto Cortez e vengo do Club da Hankai. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que houve moita competencia? Foi complicado pasar as rondas? Foi moi complicado e os combates teñen moito desgaste físico, entón hai que saber como dividir a enerxía para quedar hasta o final. Había moita competencia e foi difícil bastante. Por suposto, aquí todos queremos gañar e ao final hai que sufrir un pouquiño, verdad? Sí. E contádeme, chicos, vos cantas horas semanais lle dedicades a facer karate? Cantos días a semana? Eu martes, xoves e venres 2 horas ao día. Yo tamén, lunes, martes, miércoles, jueves e viernes, 2 horas. Moitísimas horas de entreno para que ao final, bueno, se vean aquí os resultados. Credes que se reflicte na competición todo o que vos estáis entrenando? Eu creo que sí, porque levo-me esforzando 2 campeonatos e os 2 quedei primeiro. Sí, cuando entreno luego vienen resultados en los campeonatos. Genial, chicos. Pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu veño a dedicar a miña familia ao meu amigo Anxo, porque estuveronme vendo hasta as 9 da mañá, eso ten mérito. Yo se le quiero dedicar a mis padres, a mi hermana, a mis entrenadores, a mi club y a mi familia de Argentina. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité juvenil masculino máis de 60 kilos. Moi bons días, chicos.
Buenos días. Hola. Bueno, primeiro, vos enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Borja Rafael, e veño do Club Helenos. Brais Ventoso do LN. Me llamo Pablo y vengo del Bazán. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño, como vos atopabades antes de salir a competir? Estabades moi nerviosos? Bueno, un poco nervioso, sí, como siempre. Al final siempre se queda con los nervios del principio. Sí. Un poco nervioso. E como vos atopaxedes durante os diferentes combates? Crees que foi moi complicado pasar as rondas? Bueno, a ver, no muy... Estuvo así un poco reñido. A ver, o primeiro combate foi bastante complicado e o segundo non tanto. Bueno, no estuvo mal. Hubo de todo, ¿verdad? Un pouquiño de todo. Bueno, chicos, pues ¿a qué te queréis dedicar esta medalla? Yo a mi padre, que es el que me apoya en todo el tema de karate. Y nada, darle las gracias también a él. A miña familia, o meu club e os meus amigos. A mi madre. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa a todos de novo. Muchas gracias. Grazas. Gracias.